que os espazos educativos sí favorecen o uso da lingua, porque existe unha legislación que protege e fomenta o uso da lingua nos espazos educativos e os espazos educativos representan para moita mocidade o único lugar de contacto coa lingua galega. Entendemos por espazos educativos un conxunto de elementos que conforman un ambiente de aprendizaxe. Son instrumentos pedagóxicos que inclúen os centros de ensino propiamente e o macroespazo educativo que os rodea, é dicir, a contorna na que están inmersos. Segundo a RAG, favorecer consiste en obrar en favor o beneficio de algo ou de alguén. Por último, usar a lingua é poñer en práctica o coñecemento implícito que, como falantes, temos do idioma. Vayamos co noso primeiro argumento. Existe unha legislación que protexe e fomenta o uso da lingua nos espazos educativos. Parece difícil negar o avance da presenza do galego nos espazos educativos. A Lei de Normalización Lingüística, que cumpre o ano que ven 40 anos, permitiu desenvolver decretos específicos para o ámbito educativo, cuxa relevancia para a normalización do uso da lingua é incuestionable. Levamos xa 4 decretos, 1995, 1997, 2007 e 2010, que garanten plenamente a presenza da lingua galega no ensino, que outorgan o dereito de usar a lingua a todos os membros da comunidade educativa e en todos os contextos. A presenza do galego está xa consolidada, é a lingua vehicular, pero tamén a lingua na que deben impartirse varias materias, ademais de lingua. Non debemos esquecer que a lingua galega, malia ter sido un código escrito de prestixio, non foi considerada unha lingua apta para a alfabetización. Di o pedagogo Antón Costa Rico que a escola fomentaba o proceso de nacionalización española, cun criterio xeral estandarizador desde o punto de vista cultural e lingüístico, rexeitando o coñecemento e valoración positiva e inclusiva das outras manifestacións culturais e lingüísticas. No caso galego, traduciuse en prácticas formativas que durante moito tempo contribuíron, sobre todo, á deslegitimización da cultura galega e dos usos lingüísticos habituais dos escolares. Como expresaba o poema Fonema de Manuel Rivas, do máis aló da gorxa, dun profundo e misterioso fol, saían nos sons que debíamos matar. Ripitan, dicía o mestre, los pájaros de Guadalajara tienen la garganta llena de trigo, pero Lolo, o do Rito, dicía que los pájaros de Guadalajara tienen la garganta llena de trigo, e o mestre dáballe un pao. As cousas mudaron. Hoxe en día, os centros de ensino non universitario deben recoller dentro do seu PEC o seu proxecto lingüístico, que establecerá, e cito textualmente, os obxectivos xerais e as liñas de actuación deseñadas polo Centro para o Fomento da Lingua Galega, tal e como recolle o Decreto 79/2010. Na educación infantil, e volvo a citar textualmente, atenderase de xeito individualizado o alumnado tendo en conta a súa lingua materna. Ademais, cada centro debe constituir o seu equipo de dinamización lingüística, órgano que ten un papel fundamental no deseño, posta en práctica e revisión dos programas de promoción da lingua galega. O galego é tamén a lingua de uso normal nas actividades da universidade, tal como recolle a Lei 6/2013 do Sistema Universitario de Galicia. As universidades dispoñen, así mesmo, de servicios de normalización lingüística que fornecen de ferramentas para incentivar o coñecemento e uso do idioma. Os centros educativos son, polo tanto, espazos nos que se aprende a lingua, pero tamén onde se cultiva o seu uso. Nacen neles e naceron moitos compromisos individuais coa realidade lingüística e social de Galicia. A profesora, escritora e académica Marilar Aleixandre naceu en Madrid. Ten raíces en Valencia, Andalucía e licenciouse en Bioloxía pola Universidade Complutense de Madrid. Porén, rematou por converterse nunha das máis fortes defensoras na nosa lingua en todos os ámbitos do día a día e, en especial, na educación. Foi pioneira no uso do galego como lingua vehicular na ensinanza das ciencias, rachando así cos prexuizos, e a día de hoxe está considerada unha das figuras máis relevantes da investigación. Rematou por adoptar o galego como a súa lingua literaria e a súa lingua principal de comunicación no seu día a día. Tería sido así se non topase ao chegar a Galiza un contexto educativo galeguizado? Moitas grazas. Moitas grazas. E a quenda para o equipo Xente que Fala cos seus primeiros 5 minutos de postura en contra. Cando queiras. Bos días a todos, eu son Sofía. A primeira pregunta que vos quero formar é: os espazos educativos realmente favorecen o uso da nosa lingua? Antes que nada, grazas a todos, tanto ao equipo rival como ao público e ao xurado, por darnos a oportunidade de estar aquí hoxe.
Cremos adecuado que o primeiro é definir o concepto principal, é dicir, que é como tal un espazo educativo. Lonxe do que poidades creer, os espazos educativos non son só os IES e as escolas, tanto de primaria como de infantil, senón que tamén influen o ensino no regrado. Que é isto? Bueno, son os obradoiros, as academias, as extraescolares aos que acuden os alumnos. O que pasa é que isto é moito menos importante, xa que a cantidad de alumnos aos que acuden a isto son menores. Unha vez dito isto, xa nos podemos posicionar en que os espazos educativos non, efectivamente, non favorecen o uso da nosa lingua, atendendo a 2 puntos que todos coñecemos. O primeiro, a situación social do galego é moi negativa, xa que entran máis galegofalantes dos que saen. E o segundo, a normativa actual deixa nunha situación de desventaxa a nosa lingua. Neste primeiro momento, ímonos centrar no primeiro punto. Nós somos o grupo Xente que Fala e vimos desde Ames un concello para o que a RAG o ano pasado fixo un estudo da situación da nosa lingua e do seu uso nun mapa sociolingüístico escolar. Queredes saber as conclusións? Bueno, foron bastante graves. En infantil saen un 10% menos de galegofalantes dos que entraron. Este porcentaxe vai aumentando a medida que van pasando os ciclos. Chegando ata o instituto, cando onde remata, só un 11% son galegofalantes e un 77% son castelanfalantes. Un dato grave, non? É incrible que 40 anos despois da oficialización da nosa lingua isto sega a acontecer, cousa que xa amosaron os homes do grupo Nós hai bastante tempo. E aínda que parece incrible, hai moitos estudos que isto demostran, como o de Miguel Rodríguez Carnota, ao que fixeron referencia no anterior debate. Este mostra o porqué a xente e o alumnado en específico deixa de falar en galego. A razón é a reacción negativa dos seus compañeiros dende extrañeza a cosas moito máis graves como o acoso escolar. Ademais, tamén podemos apreciar que a metodoloxía de ensino non é a idónea. Por qué? Porque se centra moito máis na gramática e na teoría que no que realmente importa, que é a oralidade e o uso competencial dista na escrita. Ademais, como fixo referencia ao noso equipo contrincante, Manuel Rivas no seu poema, o que pasa é que nós enfocámonos noutro sentido, xa que o que demostra é que a metodoloxía de ensino está mal, é dicir, que o que realmente non favorece é a escola, xa que esta metodoloxía tería que estar moito máis centrada no próximo e máis adecuada no anterior dito. Este poema demostra os prexuizos que enfoca a escola a base de paus ao alumnado. Ademais, enlázase con o noso seguinte argumento, o que se refire á nova legislación, que non fomenta para nada o galego, senón que, ademais de promover que o alumnado aprenda a dicir toxo en inglés, xa non isto é o máis grave, senón que, ademais, promove que se aprenda a vexetación de Inglaterra ou outros países anglófonos, deixando a nosa de lado. E así é cando perdemos, ademais dos galegofalantes, a nosa cultura. Agora procedo a explicar o noso segundo argumento, o argumento legal. Este segundo argumento baséase en que efectivamente os espazos educativos non poden favorecer de ninguna maneira o uso do galego, pero que non é culpa súa. A culpa realmente é da legislación, xa que non só é que non deixa promocionar o galego, senón que ademais actúa en contra e actúa ademais sobre a súa supervivencia. Recordamos que actualmente o decreto que regula os usos da nosa lingua no sistema educativo chámase Decreto para o Plurilingüismo, que quere dicir que ademais de afectar a nosa lingua, aumenta a outras linguas e abre un abanico de posibilidades tanto para o inglés como o francés, por exemplo. Isto foi aprobado en 2010 e sustituíu ao que realmente axudaba o galego, no que un 50% das horas mínimo tiñan que ser en galego, cando agora nos centros non plurilingües son un 55% como máximo en galego e un 33% nos plurilingües, deixando o castelán como lingua vehicular e non o galego como anteriormente. Con isto queremos dicir e afirmar que o sistema educativo non favorece o uso da lingua galega. Isto é toda a miña presentación. Moitas grazas. Moitas grazas. Pasamos á primeira quenda de refutación.
do equipo Peripatéticos, 5 minutos. Cando queiras. Bo día a todos e a todas, eu son Raúl, veño do equipo dos Peripatéticos do IE Xulia Magariños e veño a defender que a liberdade que os espazos educativos defenden o uso da lingua. Quedoume marcado o tema anterior. Pero antes comezarei refutando algúns dos argumentos que mencionaron o equipo contrario. Bueno, defendedes que entran galegofalantes, pero que saen menos. Efectivamente, o diminúe o número de falantes, pero isto é debido a factores externos. O que contribuíron aos espazos educativos é incuestionable e innegable. Outra cousa é que solucionemos os problemas sociolingüísticos que este país arrastra dende hai tanto tempo, o século XVI. Tamén dixéchedes que esta lei que fai que haxa un 33% en castelán, un 33% en galego e un 33% en inglés, isto non beneficia ao galego. O marco da lei é moi amplo e hai moitas posibilidades de galeguización e estas están respaldadas pola lei. Outra cousa é que isto se leve a cabo. Ao final, entra na conciencia de cada persoa de seguir ou non unha lei. Non depende de se son sobre idiomas ou unha lei calquera. Ti non podes chegar a calquer centro educativo e apuntarlle ca pistola a alguén no peito para obrigarlle a cumplir unha lei. Falaba a miña compañeira de Marilar Aleixandre, mais compromiso co idioma está tamén no labor cotiá doutro profesorado. Sí. Sobre o que decías antes, é posible galeguizar o ensino só co 33% das horas? Sí, como xa dixen, o marco legal é moi amplo. Outra cousa é que os profesionais, dos casos eu non me podo responsabilizar, acaben levando a cabo estas leis, porque como xa dixen, non está na miña man e está na conciencia de calquera de levar estas leis a cabo. Falaba a miña compañeira de Marilar Aleixandre, mas o compromiso co idioma está tamén no labor cotiá doutro profesorado, que non ten a proxección dunha escritora como Marilar Aleixandre, pero que se converten para o alumnado en auténticos referentes lingüísticos e de compromiso coa situación sociolingüística. Todos e todas os aquí presentes coñecemos profesorado que debería impartir as súas clases en castelán, pero non o fai. E por riba da aparente rebeldía contra as obrigas legais está a conciencia de que é fundamental pôr en práctica a discriminación positiva cara ao galego, de que o alumnado non perderá a competencia en castelán, porque vive inmerso nunha realidade exterior castelanizada. Porén, o galego gañará ese prestixio do que anda tan falto, segundo algúns. Baifon leva 3 anos no noso instituto estudando matemáticas en galego, porque no noso centro o Departamento de Matemáticas manifesta un forte compromiso coa lingua galega e non é o único, por suposto. Sí. Pero ti estaste centrando só na escola cos profesores, eso iso? Obviamente non é só iso, pero ao final os espazos educativos son o que máis contribúen. Como xa dixen, o avance que fixeron é completamente innegable e incuestionable, pero débese principalmente aos problemas sociolingüísticos que arrastramos dende hai séculos. Tamén no contexto familiar hai sensibilidades lingüísticas que se comprometen claramente a favor da normalización da lingua galega e que teñen o galego como lingua habitual. Non é hoxe en día un compromiso fácil de defender, porque o castelán invade as contornas familiares de forma contundente. Os fillos e fillas comezan con 3 anos nas escolas infantís e comezan así antes o contacto con outra lingua, xeralmente o castelán. Cando medran, o seu lecer está ligado a numerosas actividades, redes sociais, plataformas audiovisuais, música, nas que o castelán ou o inglés é a lingua dominante. E mesmo neste contexto tan esquivo, as familias seguen inculcando aos seus fillos o valor de usar a lingua propia, a importancia de valorala, sempre dende ao respecto ás outras. Por suposto, tamén hai familias castelanfalantes que senten ese mesmo compromiso e defenden a presenza do galego no mundo escolar. Valoran como unha oportunidade para os seus fillos e fillas que poidan aprender no ámbito educativo un idioma que non é o seu inicial.
nos argumentamos que os centros educativos son o único espazo onde moita mocidade mantén contacto coa lingua. Os centros educativos cumpren parte da función cultural da lingua e con exitosos resultados. Son numerosas as actividades que se realizan en todos os niveis educativos, dende as escolas infantís ata a universidade. Moitas grazas. Moitas grazas. E a primeira quenda de refutación do equipo en contra, xente que fala do IES Milladoiro. 5 minutos, perdón. Cando queiras. Bos días a todos, eu son Diego e quero comezar contando un segredo. A normativa actual non favorece o uso do galego. Por unha razón moi sinxela. Se temos unha igualdade material, non 33% en cada lingua, non estamos contemplando o demais, porque esta igualdade, se me permitan a expresión, igualdad, porque non hai equidade. É dicir, si 33% de horas en galego, 33% de horas en castelán e 33% de horas en inglés. Pero o que non estamos contando, o que non dicimos, é que o galego, por fora, xa ten unha moita peor situación. Vale. Por outra parte, temos os equipos de dinamización lingüística. E antes de comentar iso, quería dar paso á compañeira. Consideras entón que non é necesario que os rapaces galegos aprendan linguas estranxeiras como o inglés? Claro que é moi necesario, pero como imos centrarnos en aprender algo externo se ainda non valoramos o noso? Porque temos que coñecernos ben a nós mismos para poder falar e comunicarnos cos demais. E non sei se vai ser moi útil cando vaya a Inglaterra dicirlle a un inglés unha redacción de 500 palabras falando de como se di toxo ou distinto léxico en inglés. Iso non é útil. Eu quero aprender a familia do toxo e que é un toxo en galego. Non o quero aprender como se di en inglés porque non me vai ser útil. E agora sí, os equipos de dinamización. E gustaríame contar outra cousa. Case non teñen diñeiro para facer financiación para facer os seus obxectivos. Se hoxe estamos aquí, evidentemente é pola colaboración dos equipos lingüísticos dos centros, pero quen puxo a maior parte foron os concellos e os equipos de dinamización dos concellos, polo que dentro dos espazos educativos non teñen case relevancia. Concretamente dende o decreto do 2010 sobre o plurilingüismo que citaron elas, pois claramente isto non favorece o uso da lingua, porque primeiro temos que remontarnos á historia. Os endelegués comezaron sendo iso, equipo de normalización da lingua galega ou lingüística. A posteriori, no ano 2007, seguiron sendo así e ampliaron as súas competencias, pero no ano 2010 desapareceu a parte de normalización para ser exclusivamente equipos de dinamización da lingua galega. Sí, por favor. Logo, credes que as actividades como este club de debate non favorecen a lingua? Evidentemente favorecen, pero que non nos estamos dicindo que non. O que nos dicimos é que dentro dos espacios educativos non hai esta colaboración tan boa, sinxelamente por un problema material. Non hai diñeiro. Os equipos de dinamización lingüística non teñen a financiación suficiente para todo isto. Falando do noso caso, do IES de Milladoiro, sendo un dos IES con máis financiación que hai en Coruña, non temos para todo o que queremos facer. E non só iso, senón que case ningún centro de Galicia supera os 1.000 euros anuais para estas causas. Ben, por outra parte, sí que é verdade que esos equipos de dinamización favorecen, pero como favorecen? Facendo actividades, e as actividades como nas que estamos hoxe non participa todo o mundo, participa unha parte e non se favorece, sí que se fomenta, pero non se favorece totalmente. Por outra parte, a discriminación aos galegofalantes. Ben, elas dicían, ou eles, que fai tempo había unha violencia contra os galegofalantes. Pegábaselle na escola un pau e xa estaba. Pero agora cambiamos esa problemática da violencia por unha problemática de acoso escolar. Porque, vou vos contar unha cousa, se eu falo galego, eu son o becho raro, o que non sigue a corrente, como indicaron distintos autores, como xa dixo a miña compañeira, o presidente da Real Academia Galega, ou Enrique Carnota, ou Miguel Rodríguez Carnota.
Ben, pois eu quixen traer o mapa sociolingüístico de Ames. Como dixeron elas, como dixo ela, unha publicación que fixo a Real Academia Galega exclusiva para o noso concello, no cal se indicaba claramente, como ven nas estadísticas, que, por favor, Andrea, pon a última estadística, que non favorecen o uso da lingua. Ben, por outra parte, pois é que non hai outra parte, porque está claro que non se favorece o uso da lingua. Todos os autores, todos os académicos aos que lle temos que facer caso din que claramente non se favorece o uso da lingua. Ata aquí a miña refutación. Grazas.